por vir a esta rolda de prensa, que ten un doble objetivo: por un lado, comunicar e anunciarvos a inauguración tamén da Fortaleza o venres día 22, venres día 22, ás 9 da noite. Poñamos a disposición do público ese espazo que no que levamos traballando xa un tempo e que para nós pois é un gran espazo natural, no que, como vos expliquei xa tantas veces, tiñamos a intención e o conseguimos de vincular a Fortaleza coa praia, de poñer en valor toda a Ribeira do Miño e de crear en Tomiño pois un parque natural de 60.000 metros cadrados que se dice pronto e que vai a servir para poñer en valor a Fortaleza. Decirvos que antes da inauguración oficial que vai ter lugar este venres, estivemos ali coas asociacións, con representantes de empresas, con representantes dos hosteleiros, fixemos, digamos, visitas guiadas para determinado público, porque queríamos que, bueno, que moitos veciños e veciñas a coñeceran de maneira especial, ¿no? E para nosa sorpresa, tamén vos direi que un porcentaxe alto de xente nunca estivera na Fortaleza. O sea, que tal era o descoñecemento de, pues, do ben de interés cultural máis importante do concello, sin dúbida, e dun dos puntos de referencia culturales do Baixo Miño, que é no que queremos convertir esta fortaleza. Ben, decirvos que a inauguración, lonxe de ser nada ostentosos, vai ser caracterizar pola participación da xente. A verdade é que chamamos a moitos colectivos de Tomiño, todos se entusiasmaron coa participación, e vai ser unha inauguración coral. Vai participar pois a Agrupación Musical de Goián, a Coral de Tomiño, a Escola de Danza Paula Cobián, os Pescadores do Río Miño, e Can de Palleiro, e unha xente que ven de Portugal tamén. E tamén van a estar as Treboadas. Vai ser, eu creo que, algo bastante novidoso, sorprendente e moi económico. Pero non por iso menos elegante. Eu creo que vai quedar unha cousa moi bonita, porque o que quixemos precisamente foi contar coa participación da xente nun intento de que se visibilice, ademais, de que ese espacio público é para o disfrute da xente, que é o que temos clarísimo, non? Penso que vai ser unha cosa moi fermosa e invitamos a todo o mundo a asistir, non? Tamén contaremos coa presencia de Vilanova de Cerveira, do presidente da Cámara, de numerosas autoridades que foron convidadas, xente que participou na elaboración, no Foro Fortaleza, en fin, que convidamos a todos e a todas a vir, non? E ademais vamos a ter unha sorpresa, varias sorpresas, unha vou adiantar, porque me parece que é de xustiza, e é que a banda de Goián, neste caso o compositor Andrés, un rapaz que toca na banda e que estudia composición, compuxo unha peza musical da banda especial e que se leva por título Fortaleza. Isto, como podedes supoñer, non xurdiu da noite para mañán, sino que levamos traballando con Andrés durante casi un ano e ele leva traballando nesa peza durante moito tempo, co cual será pois así como unha super sorpresa. Estamos agradecidísimos polo seu traballo, porque, bueno, vemos que toda a banda, e dende a banda hasta coral, hasta grupos folclóricos, están implicados en este tema, non? Que é o que se quiso, que realmente a xente tomara o espacio, non? Entón, bueno, pois adiantarvos que vai haber ese estreno desa peza musical e darlle as gracias, e estou segura de que xa os parabéns por adiantado. Despois haberá outras sorpresas, pero case mellor non as desvelamos. Entón, deixámolas para o día. Deixámolas para o día. E, precisamente, o motivo desta rolda de prensa tamén é difundir como vamos tamén a encher de contido e a poñer en valor todo este espacio natural, este gran parque que se crea, pois con distintas actividades, non? E para iso me acompaña unha mesa a concelleira de Cultura e Deporte, que se encargou da programación, e tamén justo Olea, que vai ser o encargado de coordinar todas estas actividades que se van a desenvolver, sobre todo para nenos e nenas, con campeonatos e sobre todo con deporte. Está habilitada unha pista de, bueno, usos múltiples, con areia. Tens playa. E eles vos explicarán, pero, bueno,
en principio eso, convidarvos a todos e a todas á inauguración, que vai ser unha cosa moi bonita, moi económica, pero moi bonita, non pode ser menos elegante, e que estamos agradecidísimos a toda a xente que a verdade é que se está implicando, porque se está movendo moita xente para que todo saia ben, dende a coral infantil, hasta a banda dos nenos, a Escola Musical de Boián, a Escola de Danza Paula Covián, que tamén é unha muller xa destacada no mundo da danza, que vive en Tomiño, que no momento que yo propuxemos dixo sí xa, e a pesar de que ten moitísimo traballo, porque está rematando tamén a súa escola de danza, pois, as súas actividades, o remate de curso. Ou seja, que eu creo que precisamente o que conseguimos foi implicar a todo o mundo, que era o noso objetivo. Non? E despois, pois, a segunda parte da rolda, pois, xa vos lle cedo a palabra a Cristina e despois a Justo, e eles vos explican en que vai consistir estas actividades que van a ter lugar este fin de semana e o longo do verán. A todos, as actividades que vos presentamos están enfocadas a activar e dinamizar a zona da Fortaleza de Boián, que, como ben dixo Sandra, pois inauguramos o vindeiro venres. Ao mesmo tempo, queremos que os nenos e a xente moza de Tomiño, aos que están dirixidas estas actividades, poidan disfrutar do entorno da praia e da fortaleza. E para ello buscamos unhas actividades deportivas propias da praia, como son o vóley, o tenis e o fútbol. Ben, tamén vai haber un campus de vóley praia, un campamento urbán, tamén na mesma zona. E, se queredes, vos digo un buquiño as datas nas que son. O primeiro sería o 23 e o 24 de xullo, este fin de semana, que sería o de, non sería o campeonato de vóley praia. Despois o de tenis praia sería o 21 e o 22 de xullo, e o último sería o de fútbol praia, que sería o 18 e o 19 de agosto. O campus de vóley sería do 25 ao 29 de xullo. E o campamento urbán sería en dúas quendas, a primeira do 2 ao 7 de xullo e a segunda do 9 ao 14 de xullo. E serían 30 nenos por cada quenda. E agora, pois, lle dou a palabra a Justo. O tema de vóley praia é un campamento puntuable para o Campeonato de España, no que calquera dos tres campeonatos son abertos á participación de todo o mundo, non só pode ter que participar xente con licencia. A idea é que participe tamén xente da zona, a máis de xente que virá de toda Galicia. No de vóley praia é puntuable para o Campeonato de España, virán parellas, xa temos a confirmación de parellas de toda a comunidade galega. A máis, seguramente, virán parellas de Asturias e de León. Están todavía por confirmar, pero é probable que veñan. De Galicia van vir as mellores parellas, vinen dos nenas de Lugo, que acaban de xogar a la cuestión dun mes en China, unha prova da World Tour. E tamén van participar dous xogadores, bueno, Quique de la Fonte e Kinga, que residen aquí, ademais, en Tomiño. Quique, bueno, é moi conocido no mundo do voleibol en Galicia e no mundo, foi internacional moitas veces, e tamén vai participar. Estimamos, pois, que a competición se iniciará o sábado pola mañá, a partir das 10 da mañá, máis ou menos, e finalizaremos as 8, seguro, finalizaremos as 8, para que xente poda ir a ver o partido de España. Logo, domingo, o normal é que empezaremos as 10 da mañá, temos pensado, pois, as finais seguramente, a entrega de premios é en torno a 6, 7 da tarde. Logo, a semana seguinte, aproveitando tamén o tema do vóley praia, farase un campus para nenos a partir de 8 anos, en que será un campus de vóley praia e de actividades de lecer, que será durante toda a mañá. Iso será de luns a venres, no que nos colaboramos con a empresa Coremi na construcción do campus. A maiores diso, no mes de xullo, disputarase unha prova de tenis praia, que é unha prova do campeonato galego. Este ano fanse 4 provas en Galicia, 2 na zona de Coruña, que é unha zona de Ferrol, outra na zona de Coruña. En Pontevedra fanse 2, que a daqui é de Tomiño e unha en Vigo. De aí sacanase as 8 parellas mellor clasificadas en categoría masculina e femenina, dos que será o campeón que irá ao campeonato de España. O ano pasado foi en Ibiza, este ano dice que seguramente será en Cataluña, máis ou menos. E logo, a última prova que se vai disputar é a de fútbol praia, que é unha prova lúdica, é un torneo, no que poderá participar calquer equipo, e sobre todo contamos con que van a participar moitos equipos da zona, porque hai moita tradición de fútbol, entón é un poquinho idea. A máis disto, durante todo o verano van a estar montadas de maneira permanente dous pistas, un de vóley e outro de tenis, no que a xente que queira xogar facilitará selle unhas palas, as pelotas, para que poden disputar.
E o campo tamén, perdón. Sí, e máis, o campo de fútbol tamén está. E ademais o campo de fútbol tamén vai estar pues, prácticamente todo o verano para que a xente poda ali xogar. A idea que temos seguramente de mañá xa montaremos as pistas para que a xente se quede e poda empezar a xogar na parte de arriba onde vai a disputar o campeonato. E seguramente o venres ya estará todo que é o recinto montado. Se molesta na inauguración, se pondrá un poquito menos, eso será cuestión de... Non, hai espacio. Perfecto, pues a idea é un poquinho esa. Pois aproveitar ao máximo o espazo que se abre e ademais, con motivo do campeonato de volei praia, pois facilitar que os nenos de Tomiño que lles guste o campeonato, que seguro que lles vai a gustar, porque dou fe de que a instalación sempre, solamente coa instalación xa se van maravillar, pero co nivelazo que vai haber, seguro que lles interesa. Entón a idea é pois que facer un pouco de iniciación ao volei praia e despois adicar un pouquiño da mañá a facer actividades de tempo libre aproveitando o espazo que se abre na fortaleza. Entón, bueno. A data para poñer aquí.